A Policía Autonómica e Asentes Forestais esclarecen un incendio no Concello de Porto do Son. No que vai de ano, 44 persoas foron investigadas pola Policía Autonómica como presuntas autoras de incendios forestais. Asentes da Policía Autonómica e Asentes Forestais veñen de esclarecer un incendio no Concello de Porto do Son identificando ao presunto autor. Os policías integrantes do Grupo de Investigación de Incendios da Sefatura da Unidade da Policía Escrita a Santiago en colaboración con persoal do Distrito Forestal 4 Barbanza procederon a tomar declaración como investigado a un varón, presunto autor dun incendio forestal ocorrido o pasado 25 de maio na parroquia de San Vicente de Noal, que afectou unha superficie de 0,11 hectáreas rasas. O lume orixinouse cando o investigado estaba a facer unha queima de restos agrícolas, produciéndose o escape da mesma, as dilicencias polos feitos foron remitidas ao xulgado de instrucción en funcións de Garda de Noia. Na actual campaña contra incendios forestais, un total de 44 persoas foron investigadas pola policía da Xunta de Galicia como presuntas autoras de incendios forestais.